O Atlético Chantada non foi quen de sacar os 3 puntos no derbi contra o Arenas no Sangoñedo esta fin de semana. A pesar de facer un gran encontro, os de Miguel seguen fallando na portería contraria, algo que tamén se repetiu nesta xornada. O único que nos faltou o sábado pasado foi o gol. O partido dominámoslo de principio a fin, claramente. Incluso os da grada dicían que vían un partido de preferente. Tuvemos muchísimas ocasións de gol, pero bueno, nos mano a mano non decidimos ben, e bueno, dei o resultado de empate a 0. Quero dar a enhorabuena aos xogadores porque o partido que se viu o sábado, xa che digo, de toque, moitas ocasións de gol. O único que nos fallou, bueno, pois foi mano a manos, que bueno, que hai que definir. Pero por do resto estou moi contento, incluso para min hasta ahora o mellor partido, pero con diferencia, incluso do que vin hasta ahora, por xoego e todo, para min o partido que fixo o Atlético Chantada do mellor da categoría. Incluso xente do público felicitándome porque dixéronme que viran un gran fútbol no Sangoñedo. Logo queda así un mal sabor de boca, non? Facendo un gran fútbol e non dar, pois, arrancar os 3 puntos. Sí, xa che digo, é que gustaríame que virades unhas imágenes do partido porque aquilo foi espectacular. E incluso os da gradas felicitarme o tamén Fuentes, un entrenador con gran experiencia, na que me deu a enhorabuena ao acabar o partido que iba moi contento, satisfeito co resultado que levaba, contaba de que íbamos a salir de outra maneira, pero decidín ir ao ataque desde o principio, puxen 3 xogadores arriba en ataque, e bueno, non contaba con eso, tamén decidí meter un pivote máis en medio do campo, e o San Lázaro non tirou ninguna vez a portería. Pois unha oportunidade que se perdeu, xa que despois dun gran partido só se puido sumar un punto. Agora toca afrontar outro encontro, pero desta vez fora da casa contra o San Lázaro, que está a 2 puntos dos chantadinos. É un partido complicado, pero bueno, vamos con toda a moral alta, xa que fixemos un bo partido contra o Arenas, e bueno, o único que nos falta é o gol, despois as ganas, entrega, sacrificio, de momento bo fútbol non podemos pedir máis. Os de Miguel están de 8avos na táboa con 22 puntos.